O Consello da Muller Nova realiza este acto para conmemorarlo. Comenzaremos coa lectura dun poema de Luz Pozo Carta, recitado por Alejandro Vilarino López e Carlos Arzuray González, e comentado por Jorge Carlos Castro. Poñer en paz o cor e a mente, agardar con paciencia que baixen as augas nas crecidas do río, resignarse á evidencia, aceptar os desaires e rezar en silencio ou chorar entre mentes. As vagas máis amargas en riba da almofada, sempre ocultando a ira, sempre con mansedumbre que un sorriso morado. Non. Eu non son daquelas que cantan as flores e as pombas, xa o sei, a min mátame a sede. A min falta o aire, ten un cravo moi fondo de amor e de paixón. Nin o podo arrancar, que arrancaría a alma. Prendería o lume que me queima por dentro. Eu non son daquelas que cantan as flores e as pombas, das que resignan ante o desamor, e rezan e que non son en vago sobre a almofada. Non, eu son Medea. Hai persoas moi diferentes e a forma de ser de cada quen fai que sexamos unha sociedade moi heteroxénea. Dunha banda, as desigualdades sociais son moi grandes e isto fai que persoas iguais sexan tratadas de diferente maneira. Según a túa religión, sexualidade, etnia ou, máis preocupante, xénero, atópaste nunha posición determinada no mundo. A maioría dos problemas do noso planeta parten desa idea. Desde o meu punto de vista, pareceme denigrante que no século XXI haxa tanta xente sufridora. Deberíamos unirnos como poboación, xa que ninguna vida é máis valiosa que a outra. Todos estes problemas desencadean nunha cuestión moral. Como encarar a vida? As desigualdades sociais mencionadas anteriormente fan que multitude de persoas se sintan apartadas e que non sexan quen de enfrontarse aos problemas que lle poden custar a vida. Doutra banda, é importante mencionar o feito de ser muller, un tema moi actual e tristemente un dos máis abundantes nos problemas argumentados anteriormente. Na historia do ser humano, a muller sempre aceptou unha posición de inferioridade respecto do home, fundamentadas principalmente pola forza. Nas últimas décadas, moita xente está a percatar do problema e intentar solucionarlo, mas tamén hai multitude de persoas que pensan o contrario e se fundamentan no pensamento da antigüidade. Isto desencadea en que moitas mulleres sexan maltratadas, e non é isto máis incrível, son maltratadas polo feito de ser muller. Na miña opinión, creo que a xente normalmente é bastante crítica cos aspectos da súa vida que lle molestan, pero pareceme normal que a xente maltratada psicolóxicamente non mostre esa postura, senón como unha forma de ser de medo á sociedade. Para que todo o mundo poida encarar os seus problemas sen medo, deberíamos acabar con as desigualdades sociais para vivir nun mundo onde dar a túa opinión non sexa criticado pola túa situación social. E agora Sarai, presidente do Consello da Muller Nova, vai dirixirnos unhas palabras sobre a situación da muller. Cada vez máis mulleres levantan o voz e reivindican a súa situación desigual, buscando o seu empoderamento mediante monumentos e manifestacións. Sen embargo, o machismo é unha realidade aínda moi presente e que rodea as mulleres. Así, moitas mulleres aínda teñen moi interiorizados e asumidos conceptos machistas. Cada vez máis mulleres levantan a voz e reivindican a súa situación desigual, buscando o seu empoderamento mediante movimentos e manifestacións. Sen embargo, o machismo é unha realidade aínda moi presente e que rodea as mulleres. Así, moitas mulleres aínda teñen moi interiorizados e asumidos conceptos machistas ou inclusive actitudes deste tipo. Por lo tanto, como imos cambiar o mundo se algunhas de nos queremos este cambio? Existen moitas mulleres machistas, esas que baixan a cabeza ou asumen a culpa, esas que colocan ao home no poder ou que asumen que este é mellor para cargos de gran importancia. Por iso, tamén existen moitas mulleres que se refugian en sí mesmas en lugar de gritar a súa furia ou que de verdade desesan. No meu caso, sempre amo a miña opinión e intento ser escoitada en protestas de situacións deste tipo, que é o que penso que debíamos facer todas as mulleres para ser finalmente escoitadas, en lugar de deixar que o home nos coloque nunha posición de sumisión. En
En conclusión, o machismo segue moi extendido polo mundo e a muller segue nunha situación de sumisión. En que isto mellorou moito cos anos, que debe cambiarse para así lograr a igualdade entre ambos os dous sexos. Algo moi difícil, pero penso que non é posible. A continuación, imos proxectar un videoclip que fixemos grazas ao proxecto Namorado e coa colaboración do Estudo Bonobo. Os datos que nos chegan sobre casos e situacións de violencia de xénero son verdadeiramente alarmantes. O que intentamos crear foi unha mensaxe que axude a despertar a sociedade, que serva para despertar a un mundo cego e que remate con todas esas historias terribles cun triste final, así como a acción. A información e a concienciación continua xunto coa educación son a ferramenta do cambio. Seguiremos creando mensaxes que cheguen longe. Seguiremos cantando que na nosa man está a poder cambiar o mundo dos demais. A loita segue. Pero
Ellas, Karina, de segundo de Tafaz, e Sofía, de segundo de bacharelato, xunto con nuestro compañeiro Manuel, de segundo de bacharelato, interpretarán a canción La Puerta Violeta de Rosalén. O estribillo da canción estará proxectado. Bueno chicos, nos vais a ayudar a cantar por primera vez el estribillo, ¿vale? ¿Sí? ¿Sí o no? Sí. Vale. Una puerta violeta en la pared, como se despliega la vela de un barco. En un prado verde muy lejos de aquí, dormir y te es que lo que no quiero ahora es algo. Una niña triste en el espejo me mira prudente que no quiere hablar. Hay un monstruo que crece en la cocina, que lo rompe todo y que no para de gritar. Tengo una mano en el cuello que con su silencio me impide respirar. Una venda me tapa los ojos, puedo leer el miedo y se acercar. Tengo un nudo en mi garganta que me va a acompañar. Tengo una culpa que me aprieta, se posa en mis hombros y me cuesta nada. ¡Vamos todos! Una puerta violeta en la pared, y al entrarme dije
reflexionemos sobre a situación da muller na nosa actualidade.